O recentemente remodelado pabillón de Venecia deu cabida aos preto de 900 comensais que asistiron ao xantar de confraternidade do Concello da Pobra. Xunto coas autoridades locais participaron no encontro representantes de outros concellos da comarca e a deputada provincial de Política Social, Mar García. Non faltaron tampouco os responsables das entidades sociais e das numerosas empresas que colaboran na celebración do evento, aínda que os auténticos protagonistas foron os maiores que, como cada ano, acudiron fiéis á súa cita. Eu veño sempre todos os anos moi contenta, super contenta. A xente moi agradable, todo moi ordenado, e non hai máis que pedir. Que queremos agora para a nosa edad? Sempre nos juntamos os mismos, tanto aquí como en Boiro, xa vimos entre dous sacar as entradas para todos, entón xa buscamos unha mesa para todos. E así estamos todos moi ben en compañía, xa brindamos de ano en ano, porque para o ano ao mellor non estamos todos. Maravilloso, como sempre, como todos os anos. A verdad que estamos moi orgullosos de poder vir a esta comida, porque fantásticamente, bueno, estamos todos reunidos, bueno, vémonos todos, a verdad que moi ben, moi ben. Sí, vimos todos os anos, sí, sí. Ademais do suculento menú servido por Chicolino, composto de 2 mariscos, peixe, carne e sobremesa, os asistentes gozaron da animación musical a cargo dos grupos de gaitas Os Carabeiros e o trío Mar da Vila, que amenizou o baile. Maravilla, como que máis que nunca, para 2 días. Depois hai que ayunar. Aquí estamos en familia, somos unhas cuantas amigas de musicoterapia, estamos encantadas. Os gaiteiriños de maravilla, despois toca-nos Mar, a comida exquisita, a xente maravillosa, que máis vamos a decir? A pasalo ben, guapas, sabes, como, bueno, como rosas, os chicos mellor imposible, o das mellores mesas. Muy bien, sí, está muy bien organizado, bueno, el ayuntamiento hace cosas muy bien por el pueblo. A compañía, ese é o máis bonito, é o baile, é comida que non falte. Durante a xornada procedeuse tamén ao sorteo de diversos agasallos e cestas de Nadal entre os asistentes.